Comeza a campaña de estación de ameixa na Ría de Ferrol. A cofradía de mariscadores fai un balance positivo destas primeiras xornadas con boas capturas. Las valoraciones son bastante aceptables. Lo malo es el precio, que el precio alto a 14,70 está ben, pero o baixo a 8 euros é un pouco baixo, debería quedar como mínimo os 10 euros. Pero bueno, estes días temos a esperanza de que non suba de precio. Sen embargo, a estación do Berberecho non é tan positiva. O patrón maior da cofradía de Ferrol asegura que nas zonas de Agándara e a Cabana non teñen espacio para criar este bivalvo, onde se manteñen as capturas en a pesca de merluza e de xurelo. Los topes de la merluza nos quitaron del trimestre que viene unas toneladas y no las meten este trimestre. Por eso te digo, por un lado es buena cosa porque el marinero puede seguir trayendo merluza, pero por otro lado, en el mes de julio y agosto es cuando más vale el pescado y cuando más vale todo y vamos a tener menos tope. Tendremos que cambiar del siguiente trimestre y así vamos a echar año tras año mientras esto no se solucione. A centola da Ría de Ferrol regresa aos mercados tras 2 meses de veda, prazo fixado polo novo Plan Xeral de Explotación Marisqueira. Máis de 80 embarcacións con permiso na nosa ría empregan as súas artes de pesca para a captura deste preciado marisco que poderemos degustar ata o próximo 31 de agosto. Durante o pasado ano, a cofradía de Ferrol vendeu máis de 4.700 kilos. Segundo establece o plan de marisqueo, hai un tope de 50 kilos por embarcación e a ese límite súmanse outros 50 por cada tripulante enrolado a bordo e día. As centolas deben ter unha talla igual ou superior aos 12 centímetros para que a súa venda sexa legal. Dende o pasado 27 de maio e ata 4 de xullo está en veda o polbo. Así o recolle a resolución do 6 de maio de 2011 da Dirección Xeral de Ordenación e Xestión dos Recursos Mariños da Consellería do Mar. Esta resolución está enmarcada na orde do 20 de decembro de 2010, pola que se aproba o Plan Xeral de Explotación Marisqueira. A Consellería do Mar consensou esta veda a través de varias xuntanzas do Director Xeral de Ordenación e Xestión dos Recursos Mariños con diversos representantes do sector. A Consellería entende o establecemento da veda como unha medida que permita obter resultados positivos sobre o estado do recurso para garantir a protección e rexeneración desta especie. A Consellería do Mar, ao frente da que está Rosa Quintana, vén de revelar que máis de 25.000 persoas adícanse en Galicia a actividade pesqueira, vital para a nosa comunidade, o que xenera volumes monetarios anuais de máis de 4.700 millóns de euros, incluso a pesar da crise. No 2010, e a pesar das dificultades económicas, produciuse un período de crecemento dos precios medios dos produtos pesqueiros galegos, que subiron un 13%. Tamén o ano pasado, as exportacións dos produtos do Mar de Galicia víronse incrementadas, entre elas destaca a proxección dos produtos en conserva. Outro dos factores de Galicia neste ámbito é o enorme potencial que pola súa situación xeográfica teñen os portos galegos para o desenvolvemento do transporte marítimo, por atoparse a medio camiño entre Europa e América. Eu me congratulo moito de que por fin Portugal tamén vexa ao mar como esa fonte de riqueza e de postos de traballo como estamos acreditando dende Galicia, e me gustaría que Portugal se unira ás demandas de Galicia para defender diante da Unión Europea esa reforma da política pesqueira común que estamos pregonizando, que é interesante e que desexamos que recolla a maior parte dos nosos postulados. Máis de 5.400 barcos descargan nos portos galegos 32 millóns de toneladas de produtos, o que supón un montante logístico con traducción a nosa actividade económica. A Consellería do Mar publicará próximamente a orde de axudas a través da que se subvencionará ata o 25% da póliza do seguro marítimo obrigatorio. A través destas axudas subvencionase a todas aquelas pólizas que cumpran as indicacións da orde publicada recentemente no DOGA, na que se desenvolven as obrigas establecidas na Lei de Pesca. En canto ao marisqueo a pé, a Consellería do Mar tamén elaborou unha orde de axudas específicas, a través da que tamén se subvencionará ata un 25% da póliza que cumpra coas características exixidas. Galicia xerou no 2010 o 97% do rodaballo de cultivo de España con preto de 7.000 toneladas de producción. Este volume mantén a nosa comunidade autónoma nunha posición de líderes destacados neste segmento. Distintas iniciativas da Xunta de Galicia facilitarán este cometido, como o deseño do Plan Director de Acuicultura, que asegure e viabilice as inversións na construción de plantas de cultivo.
O obxectivo destas iniciativas da Administración é dar dinamismo aos nosos produtos nos mercados e superar as cifras históricas de producción de rodaballo acadadas en 2009, que foron de 7.400 toneladas e que supuxeron 56 millóns de euros de valor económico. As vendas no mercado central de A Magdalena, en Ferrol, estiveron marcadas esta semana polo remate do mes, momento no que se reduce o consumo das especies de precio máis elevado e os consumidores recurren ao denominado pescado menudo, como o xurelo ou os bacallaos. Pois mira, esta semana pode ser que se vendiera mejor os bacalaos e o xurelo, el de 3 euros e os bacalaos, foi o que mejor se vendió. Esta semana foi moi floja, bastante, pero bueno, estábamos a últimos de mes, esperemos que este empiece mejor. Mujer, calidad y precio ahora mismo, la merluza hay poquita que está cara, pero mira, hay maragotas que están a 4 euros, las meigas a 8, panchos, unos arguitos, después de 7 para arriba lo que quieras, de 7 para abajo nada de eso, ese pescado. Ay, el marisco va todo caro, te va caro. Te va la figa, a lo mejor te va a 30 y a 60, según el tamaño de la buena. El percebe te va a 50, a 20, a 25, según el tamaño. Esta semana se vendiendo hace días a 13. La merluza a 8, el lenguado a 27, la almeja a 16, el beberecho a 9 y el salmonete a 15. ¿Y qué es lo que se está vendiendo mejor, Dina, esta semana? Mujer, se vende más el menudo, jurelitos, bacalaos, parochitas, se vende más. Yo de eso tengo poco. Yo vendo, por ejemplo, merluza. La merluza tiene buen precio.